O Partido Popular pretende pôr en cuestión o dereito a decidir, a que sexa a muller quen decida libremente sobre a súa maternidade. Pero o Partido Popular pretende pôr en cuestión tamén o dereito da muller a asegurar a súa saúde sexual e reproductiva. Mirade, os datos demostran que considerando o aborto un delito, tendo unha perspectiva punitiva sobre a interrupción voluntaria do embarazo, o problema non se soluciona, agrávase, créanse condicións de desigualdade social, desprotexese as mulleres, a consecuencia é un incremento dos abortos clandestinos cos problemas de inseguridade de saúde que diso se derivan. E os datos demostran que os países que teñen leis máis avanzadas, que contemplan a interrupción voluntaria do embarazo como un dereito, que teñen unha perspectiva global da cuestión, apostando pola prevención, apostando pola educación sexual, son os países, curiosamente, que logo teñen menor tasa de abortos. Polo tanto, o feminismo, as mulleres, tamén desde Galiza, loitamos para conseguir avanzos. Avanzos que tardaron décadas en chegar no Estado español. É de xustiza lembrar que foi o Bloque Nacionalista Galego quen presentou no Congreso dos Deputados por primeira vez un texto legislativo que defendía a despenalización do aborto. Foi no ano 1997, se non lembro mal. Tivo que chegar o Bloque Nacionalista Galego ás Cortes para que este debate se formalizara e tuvera corpo onde tiñan capacidade para poder decidir. Comezou agora a legislatura aprobando unha lei que tiña por finalidade promocionar e financiar a esas asociacións antiabortistas da Rede Madre, e remata a legislatura ca irrupción do señor Ruiz Gallardón anunciándonos unha lei que cuestiona o dereito das mulleres a decidir sobre o seu propio corpo, a decidirmos como e cando queremos exercer o noso dereito á maternidade. Unha lei que volve meter no Código Penal o dereito das mulleres a decidir por nós mesmos. A lei do aborto que o PP nos quere impor non é unha casualidade nin unha cortina de fume. É un ataque consciente e planificado aos dereitos e liberdades das mulleres. O Partido Popular de Rajoy e Feijóo pretende impornos o seu integrismo relixoso convertendo en lei. A criminalización do aborto é a última manifestación dos valores rancios, atrasados e machistas da dereita española, a que lle gustaría vernos hoxe sumisas e silenciadas frente aos seus abusos. Coa criminalización do aborto, poñen ao descuberto o que realmente pensan das mulleres. Con esta lei que pretenden aprobar, estannos a dicir que as mulleres non estamos capacitadas intelectual nin moralmente para decidir sobre os nosos corpos e as nosas familias.